encantados de poder estar con vostedes nestas entrañables datas. Din os sabios que un sorriso non custa nada o que o dá, pero supón moitísimo para o que o recibe. Así que nós queremos agasallalos cun montón de sonrisas no noso programa sobre o Nadal. Oxalá sexa do seu agrado, oxalá sexan felices e desfruten coas novas promesas do mundo dos monólogos. Moitas grazas. ¿Reflexionaron alguna vez sobre os cursos que ponen ser do Nadal e cales non? Internet é do Nadal? Non, verdade, pero os portais sí. O número 1 do fútbol? Non, pero do tenis sí. Coidar a naturaleza é do Nadal? En principio non, nunha época de bons sentimentos. Pero analicemos. Talar árbores, cortar musgo, encher as metróis dun spray branco que destrúa a capa de ozono, hincharnos a marisco e turrón para celebrar que naceu un neno, soíño, nun portal desamparado, pois vai a época de verdade. Pensemos o importante que é a maneira de decorar a árbore de Nadal. Os ricos poñen algunha soa cor, para sair nesas portadas toda dourada, toda azul, toda vermella. En cambio, os pobres poñemos de todas as cores do mundo, o que vamos recopilando cada ano ao longo da nosa vida. Porque, como imos deixar de poñer isto? Holgamos de todo, pero non poden faltar as bolas. Esas bolas que pasan aplastadas todo o ano nese armario das cousas que solamente se usan unha vez ao ano. Miramos se serven ou non. Examinamos antes de colgar a primeira e sentimos esa irrefriable tentación de vernos reflexados nela. É dicir, mira a cara de peixe. Cando colgamos unha, canto tarda en caer, xusto o que tardamos en colgar outra. Toda esta enxeñería para sacar un mes despois, recollendo todo as presas, porque xa estamos fartos de chocar con elas e voltamos a gardalas aplastadas nese armario. Pobres, oxalá que fagan a festa das soas, porque xa se sabe, cando un disfruta, o tempo pasa moito máis rápido. Parece mentira que comecemos o Nadal con tan baixos instintos. A lotería. Por que se compra? Por ilusión? Non, señores, non. Por ilusión, cómprase 1/10. Os demais son por envexa. Non vai a ser que lles toque os demais e non a nós. Comprámola no bar de sempre, tendo en conta a terminación que dixo o vidente da televisión. E iso sí, se a compramos noutra cidade, sempre ten máis valor. Seguro que se toca. Pero entón, que lle pasa de Pontevedra? Se non vai tocar, para que a collemos? Pensas en repartilo coa familia, pero e se toca? Comentan os hundidos baixos instintos. Cos compraron eles ou que foron un pouco, que viven como Dios. Xa chega o día do sorteo e, por suposto, non toca. Ves na televisión a xente gritando na porta dun bar. Oe, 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 oe. Agarrándose unha botella de champán, poniendo todo perdido. Cando lle preguntan a persoa que gañou 50 millóns, sempre responde con cara de que tampouco é para tanto. Para tapar buracos que tiña, que fai moita falta. E pensas, menudos buracos debe ter este tipo en casa. Seguro que se tapa os seus buracos e non deixa nada para que os tapen os demais. Total, que vais xogar de sempre, con ganas de olvidar o que viches na televisión, voltar á vida normal sen pensar no que puido ser e non foi. Pero o camareiro que te vendeu varios décimos dache unha palmadiña nas costas e di: non tocou nada, foi como a tirar os cartos.
pero o importante é ter saúde. Home, só faltaría que me atropelara un camión por vir ata aquí. En fin, que máis que desexar que mañá toque? Desexamos que non lle toque a ninguén coñecido porque doe moito máis que os que vemos pola tele. En 2 días é 24 de decembro, a noite boa. Quen sería o que lle puxo ese nome? Xa ben, vostedes creen que lle preguntarían a San Xosé. Eu creo que non estaría de acordo. Porque analicemos a mala sorte deste home nese día. A muller de parto subida nun burro. E todos sabemos o ritmo dos burros, que non hai días que es faga ir rápido. E ainda por riba, que estarían todos ceando coa familia e non habería quen lle botara na man. E todavía peor, en Belén, que se agora está mal, imaginadevos antes de Cristo. Esa noite tan entrañable, a onde se vai cear? Pois está claro, a casa do familiar que teña máis illas. Sempre chega algún tío da nosa nai que non vemos en todo o ano, pero sai esa terna pregunta: que tal as notas? Entón comeza o volcán a erupcionar. A nosa nai, sen espírito de nadar por ningures, sai da cociña botando fumo por todos os lados e dille ao tío canto te esforzaches que suspendiches hoy. E nós, véndonos entre a espada a parede, contestamos o de sempre. O profe, ten unha manía. Cando vemos que a cousa se calma un pouco, mirámosla e pensamos: menos mal que só ves unha vez ao ano, porque para o que ves facer... Esa noite esquecemos o coñecido refrán dos avós: de grandes ceas están as sepulturas cheas. Comemos todo, pero todo. Cese o que sexa por 2 razóns fundamentalmente. Unha, é o peor día do ano porque a nosa nai ese día non fai comida, porque xa está facendo a cea a esa hora. 2, non nos deixa merendar porque esa noite hai que cear todo e moito. Para iso leva todo o día facendo a cea. Así que queiramos ou non, comemos todo e máis. E se non queremos algo, dicimos que non nos gusta. E xa dirá aquel que solamente ven unha vez ao ano: ainda por riba que suspendiches 8 e a tua nai leva todo o día cociñando para ti. Non lle comes nada, así lle pagas. Cal é o postre máis consumido nestes tempos? Si, o turrón, fixáronse nos anuncios. O almendro, un carota que chegaba de último a súa casa para non ter que poñer a mesa. 1880, o turrón máis caro do mundo, e pensa que é unha boa táctica para que compren nestes tempos. O lobo, pensan que imos manter o lobo malo que quería comer a carapuchiña e seguen intentando que compremos dicindo que gran turrón, que gran turrón. Suchar, ese sí que é o de verdade, non ese que nos intentan colar co mesmo papel dourado do día. E finalmente o misterio do turrón brando. A que menor de 75 anos lle gusta? Sei como mastigar durante 5 horas varias almendras e escupilo nun trozo de papel rectangular. Teñen algo sentido especialiñas máis típicas do Nadal? A ver, 25 de diciembre, con canta xente estudada, hacia Belén van unha burra, rin. Pero xa había móviles nesa época. Yo me revendé, yo saqué un remiendo, yo me lo quité. Pero saín das dos agora con tanta operación estética que Os Reis Magos son uns completos irresponsables. A un bebé! Dentro de pouco se vende botellón. E os pastorciños, outro tanto. Tu rebaño, a donde vas, pastor
a outra. Outra das cousas que nos fai seguir estresados o novo ano é a chegada das uvas. As contamos nerviosamente unha e outra vez. E escoitamos o presentador de turno. Cando den as 12, baixará unha bola e soarán os cuartos. Cuartos? Non. Uvas? Non. Caca, caca. Como se fósemos estúpidos. Damos badaladas. E xa hai un que a terceira está... Era por eso que o presentador de turno explicaba así. E o novo ano explota cheo de xúbilo a alegría con bicos apertas. Incluso ese tipo que fixo que tiveras que comer ata gastroenterite. Baixándonos ao tren do humor e despois de parodiar un pouquiño o Nadal, queremos que se vades que a pesar de todo isto... Encántanos o Nadal! Vivimos estas datas intensamente xunto aos nosos. Que pasen unhas festas inolvidables. Desexamos que os que nos están vendo sexan moi felices. Cumpríndose todos os soños e proxectos desexados para este novo ano. Agora teño que deixarvos, porque teño que ir comprar o último décimo. Non vai ser que o mañá toque. Poñer o árbore de todas as cores e pringar os cristais da casa con spray branco. Moitas gracias. E feliz ano 2011. Quinto B, deséxalles... Bo Nadal! E feliz ano 2011! Lo dije mal. Moi boas tardes, señores. Pero a presentadora non era eu. Eu teño que marchar. Jodidos. Eu? Acción. Vivimos estas... Ai, que non ten nada. Cando levante a man. A internet é do nada? Non, pero dos tenis sí. Moitas grazas. É como é. Ai... Acción. Pero tanto tempo estuve enferma. A ver, Lautaro, en fin, baixándonos de... A ver, outra... Encher as ventas de spray branco que destrue a capa de carbono. Acción.